Vámonos na zona coñecida como Rapa da Folla. Este nome evidencia o carácter rural desta zona. Estando tan cerca da Alameda, onde se realizou a feira ata 1971, e ser próxima á entrada da cidade, traía moitos viaxeiros e arrieiros, e na zona convivían locais de mala morte con tabernas, hortas e casas de campo. Ata entrados os anos 60, esta era unha zona perigosa, precisamente por ter este tipo de ambiente, que despois se trasladou á zona do Pombal. Cara a Praza Roxa, chámase Costa de Santo Antonio, popularmente coñecida como Costa da Camelia, porque antigamente nesta zona houve unha granxa que se chamaba así. E os sucesivos locais que se instalaron por esta zona foron adoptando o nome ata hoxe. Antes da urbanización desta zona, houve un merendeiro que foi referencia de ocio polo seu xardín con columpios, gaseosa e cervexa, algo moi novidoso no 1874. É máis actual está na memoria de moita xente os recreativos e salas de billar, todos con ese nome. Se a Praza Roxa sufriu remodelacións, outros dos cambios destacados foi o desta rúa, o da Costa de Santo Domingo, terror de condutores e peóns. Sustituíron a estrada por unha fonte en cascada que tras o primeiro xoves de movida universitaria non a volveron a acender máis, poñendo no seu sitio un xardín de flores. A alguén lle pareceu divertido baileirar un bote de deterxente dende a parte máis alta, convertendo todo nunha festa da espuma, que os operarios do concello aínda non esqueceron. Continuamos a ruta pola carreira do Conde, seguinte parada no cruce con Xeneral Pardiñas.